Bueno, boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do 22 de marzo de 2019. Antes do inicio, disculpar a asistencia que justificou da portavoz do Grupo Municipal Socialista por unha cuestión persoal familiar de certa gravidade e disculpar tamén que se o pleno se estende terá que salir tamén Olga Quintana por parte do Grupo de Goberno ás 9 menos 10 do pleno. Antes de dar comenzo tamén a este pleno, queríamos dar conta dunha xestión e dunha consulta que fixemos esta tarde o secretario do Concello sobre a posibilidade ou non de introducir en este pleno por trámite de urxencia un asunto. Por parte da Secretaría informóusenos de que non era posible, feito de ser un pleno extraordinario, non existía a posibilidade de facer esa incorporación e, por lo tanto, que sí que queríamos, para que todos os grupos teñan coñecemento, entonces, dar conta de que este día, a mediodía, foi presentado un escrito no Concello para que o Pleno do Concello, para que o Concello de Allariz se posicionara a favor do nomeamento de Alfredo Conde Cid como fillo predilecto da provincia e que, por tanto, que se pudera enviar á Diputación Provincial un acordo plenario para que se apoyara esta solicitude de nomeamento que está impulsando un grupo de compañeiros do Instituto de Alfredo Conde e que hai persoas tamén en Allariz que se uniron a esta iniciativa para facer esta recollida de firmas. Aportaronnos tamén os documentos para a recollida de firmas que despois, ao final, supoño que tamén querrán os membros do Grupo Popular asinar e que, por tanto, que teremos aquí para que fan e poder darle traslado deso. E comentar entonces que como non é posible facelo desta maneira, a nosa intención era, se non hai ninguna cuestión en contra, incluílo na orden do día para que se poda mandar formalmente á Diputación Provincial. Este acordo incluílo na orden do día do pleno que, en principio, pensábamos sinalar para o día 1 de abril para a elección de mesas e que, por lo tanto, puderamos mandalo xa sin demoralo máis para que podan ter a súa disposición xa o acordo do Concello e non teñan que demorar a entrega na propia Diputación Provincial e podan asustarse os calendarios que teñan previstos. Non será ningún problema, estamos absolutamente de acordo e a favor desta iniciativa. Vale, perfectamente, pois faríamolo entonces así. Damos comenzo entonces, me acorden do día do pleno de hoxe. O primeiro punto, o de actas, aprobación se procede do borrador de acta correspondente á última sesión. Hai algunha cuestión con respecto a esta acta, Grupo Popular? Sometemos entonces a votación a acta. Votos a favor? Apróbase por unanimidade de toda a corporación presente. Segundo punto, dar conta das resolucións adoptadas pola alcaldía da última sesión. Como sempre, están a disposición na Secretaría estas resolucións adoptadas para que podan ser consultadas. Punto número 3. Procedimento aberto e trámite ordinario para a concesión do servicio de restaurante Fábrica de Vilanova, aprobación das bases reguladoras e convocatoria. Na Comisión de Facenda dimos parte dos cambios que se introducían en este prego de bases para a concesión do servicio de restaurante da Fábrica de Vilanova e que eran exclusivamente dous. Uno que tiña que ver coa fórmula para presentar as ofertas, que pasaba a ser telemática, que quere dicir a través do sistema de licitación electrónica, e outro cambio que tiña que ver coa necesidade de facer un depósito dunha fianza de 2.000 euros para poder optar ao concurso, que sería de volta a todos os concursantes, a todos os licitadores, unha vez que se fixera a adxudicación provisional. En relación con este segundo aspecto, ben motivado polo que sucedeu no prego que fixemos no mes de xaneiro, se non recordo, de decembro, e que despois da adxudicación provisional non foi posible facer a adxudicación definitiva e a formalización do contrato. E no que ten que ver co punto número 1, temos que facer unha proposta para reformular e reformar este prego de bases
no que ten que ver con esa presentación da documentación a través do sistema de licitación electrónica que aparece na cláusula 7ª, onde dice a presente licitación ten carácter electrónico, os licitadores deberán preparar e presentar as súas ofertas obrigatoriamente de forma electrónica a través da ferramenta de preparación e presentación das ofertas da Xunta de Galicia, denominado Sistema de Licitación Electrónica da Xunta de Galicia, SILEX. Porque foi nos comunicado, bueno, puxos en contacto con nós perdón, pero sei que estaba recollendo as firmas, vale. Puxenos en contacto co Concello da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia con respecto a alta que o Concello tiña solicitado en SILEX, que efectivamente foi formalizada en tempo e forma, e o Concello de Allariz está dado de alta dende o día 12 en este sistema de licitación electrónica da Xunta de Galicia, pero a comunicación que eles nos fan é que é unha complexidade importante o feito de que fagamos o primeiro procedimento para esta contratación en un procedimento aberto e non un contrato menor, e que, por lo tanto, que facer a primeira en un procedimento aberto sin a formación que a Xunta está facendo, está impartindo para que se poda utilizar esta aplicación e estas ferramentas, consideraban que posiblemente fora un pouco precipitado e que nos recomendaban que iniciáramos este sistema de licitación electrónica da Xunta con contratos menores e non con este, non? E non con este. Por lo tanto, nos creemos que é unha recomendación que efectivamente deberíamos atender e efectivamente empezar con esos contratos menores, eles teñen a súa folla de ruta para o que ten que ver coa formación das diferentes administracións para a posta en marcha deste sistema de licitación electrónica e, por lo tanto, nos estaríamos entonces despois en coordinación con eles para esa formación e para ir facendo esa implantación. Aquí iniciaríamos, como les recomendaban, con contratos menores e non con este sistema de procedimento aberto. No resto, que ten que ver co prego de bases, non hai ningún cambio, nin no canon, nin en todo sustancial, nin nas obrigas do adxudicatario, nin nas obrigas do Concello, nin ninguna das cláusulas que estaban previstas, e o que sí que consideramos que é importante para o Concello de Allariz e para de cara a temporada alta que se nos achega, volver a publicar estas bases para que podan presentarse aquelas ofertas que se poda adxudicar en tempo e forma para que este operativo, este restaurante, como decía, para a temporada alta. En este tempo, durante este tempo, foron varios os interesados que se achegaron hasta o Concello, que visitaron as instalacións e que fixeron diferentes propostas, aproximacións, viabilidade, estudios de viabilidade para facer. Nos creemos que efectivamente dous deles que decían que posiblemente, posiblemente non, que estaban verdadeiramente interesados no tema e que, por lo tanto, a nos animaba eso, a sacalo xa e non demoralo máis, e, por lo tanto, se presentou unha comisión de Facenda, como decía, sin máis cambios que esos, e, por lo tanto, a nosa idea é, por parte deste grupo de goberno, votar favorablemente para que se poda facer esa publicación e empezar a correr o plazo xa para a presentación das propostas. Por parte do Grupo Popular, pola nosa banda estamos de acordo en que é importante que esta licitación salga adiante canto antes e esa instalación se pone en marcha, máxime por ser unha instalación que está situada no Parque de Vilanova, que é unha zona que xa ahora mesmo, chegada a Semana Santa, é unha zona de moita afluencia e que é importante ter ese servizo coberto por a nosa mesma imaxe de non ter un local emblemático como ese, a fábrica de Vilanova, pechado, porque non é unha imaxe que nos agrade a ninguén dos que estamos aquí. Estamos de acordo en este cambio que se fa, e vemos que tamén cambiaron, que supoñamos que era un error de descripción, toda a cláusula 8ª que poñen garantía provisional, que antes poñía criterios de adxudicación e non é así, ahora xa está corrixido por lo que vemos. E ben, non vamos a estar de acordo no que insistimos sempre en como se gestiona o tema do canon.
O tema de, sempre estamos pedindo que se fraccione o pago, de dar facilidades para as persoas emprendedoras que estén interesadas en as adjudicacións que se fan dende o Concello. Por tanto, nos insistimos en que é moi importante revisar o tema de baixar, de fraccionar o pago. Sería moitísimo máis fácil para cualquier empresa pequena ou autónomo poder acceder a este tipo de instalacións fraccionando o pago, porque hoxe todos sabemos a complexidade que hai coa financiación de Avanza dos bancos para obter os 100.000 euros da licitación que se pretenden. E mismamente incluso revisar os anos de concesión ao mesmo tempo, porque pensamos que 20 anos sigue sendo excesivo para unha concesión deste tipo. Sabemos que se fala de moitos criterios, a continuidade e demais, pero o problema é cando podan surgir problemas e ter unha concesión hipotecada durante 20 anos e as garantías poden quedar un pouco no aire para poder garantizar que o servicio se presta óptimamente. Hasta agora ten saído ben, eso é certo e o recoñecemos, pero creo que precisamente por os tempos que corren, ca dificultade de financiación que teñen todas as empresas, autónomos e demais, o tema de fraccionar o pago sería un incentivo moi importante e probablemente houvese evitado que pasara o que pasou co anterior licitante que tivemos. Por a nosa parte, este é o motivo polo que non estamos a favor das bases. Por suposto, sí que saia canto antes, vostedes elixen esta fórmula. Nos pensamos que outras fórmulas poden ser máis acaecidas e entonces simplemente é no que non estamos a favor. Bueno, efectivamente, dicen que é un punto sempre de desencontro, o que temos con isto. Nós sempre escollemos a fórmula do canon único, porque é verdad tamén que nos casos nos que nos fomos a un fraccionamento a experiencia non foi positiva. En estes casos sí que tivemos unha experiencia positiva en todas as eras, non? Por tanto, tamén é verdad que o feito de que teñamos un canon único ten as dificultades que expresaba a portavoz do Partido Popular, pero tamén ten a gran ventaxa de que os proxectos que se presentan son proxectos solventes e, por tanto, con unha garantía importante tamén para o funcionamento. E no que ten que ver cos anos, claro, estamos falando de concesións efectivamente de 20 anos e, por tanto, unha cuantía así de anos importante, pero tamén é verdad que estamos falando dunha concesión que non implica solamente o pago dun canon, sino tamén unha inversión no local, no equipamento, na cociña, no acondicionamento do local tamén importante. Por tanto, para o retorno desa inversión que se fai por parte daqueles emprendedores, se reducimos o número de anos tamén, pois ao final tamén dificultamos, eu creo que de forma importante, que poda haber un retorno desa inversión que van a facer ali, que é unha inversión importante, que dicir que todos sabemos hoxe que montar un restaurante pois implica non só en cociña, sino tamén en mobiliario e equipamento, homenaxe e demais, unha inversión importante, non? E por iso creemos que tamén debemos garantizar certa viabilidade para que se poda facer esa amortización e que eso non arrisque tamén, que non poña en unha situación de dificultade a cualquier emprendedor que decida pôr en marcha unha instalación deso. Por iso, pois creemos que os 20 anos é un precio razonable para que iso sexa posible. E por iso, nos insistimos en que creemos que esta fórmula hasta ahora ten dado uns resultados positivos e que debíamos seguir facendo desta maneira. Non sei se hai unha cuestión máis. Sometemos entonces a votación. Votos a favor do prego de bases para a fábrica de Vilanova. Votos en contra. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e cos votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular. Punto número 4, Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía. Adhesión, se procede, á iniciativa europea. Ten a voz o primeiro teniente alcalde e portavoz do Grupo Municipal do BNG, Bernardo Galego. Bueno, en primeiro lugar, indicar que debería de corregirse o pacto de alcaldes en primer pacto de alcaldes e alcaldesas, posto que estaría ben. O que nos fai hoxe aquí neste pleno a aprobación deste pacto dos alcaldes para o clima e a enerxía é que é un precepto de obrigado cumprimento para poder adherir o Concello de Allariz a este tratado que ten un marco europeo
que xurde como un movimento das administracións locais e regionais dentro de Europa, o cual apoia a Comisión Europea dentro de todo o territorio europeo. Os obxectivos básicos son tanto o cambio climático, é dicir, evitar o cambio climático, como o tema de aforro enerxético e, por lo tanto, reducir a tasa de CO2. Inclúe unha serie de compromisos na reducción en concreto do CO2 e tamén compromete o Concello a propor un plan de acción para a enerxía sustentable e o clima nos 2 próximos anos, é dicir, que antes de 2 anos deberíamos de propor este plan de acción. O obxectivo a longo prazo, estamos falando a 2030, é reducir nun 40% as emisións de CO2 e aumentar a resiliencia frente aos impactos do cambio climático, aumentando o compromiso das autoridades locais e regionais dentro da Unión Europea a este respecto, facendo unha millora do acceso á enerxía sustentable e accesible. Recordar que Allariz xa asinou no seu momento a Carta de Algos, se deseñou dentro da Reserva de Biosfera da área de Allariz a súa Axenda 21 local no ano 2009. A incorporación ao Pacto de Alcaldes non fai senón defendar este compromiso de Allariz coa sustentabilidade e o respecto medioambiental. Agardamos, con todo, que exista un respaldo económico coordinado por parte de tanto a administración estatal como autonómica para acadar estes obxectivos que expuxen anteriormente, xa que resulta evidente a limitada capacidade que temos as administracións locais para acadar estes obxectivos tan ambiciosos. E, sin máis, nós tamén anunciamos o noso voto favorable, posto que é algo que consideramos favorable para o mundo en xeral, porque ao final isto non deixa de ser unha aposta polo planeta e, en concreto, coincide perfectamente coa planificación estratégica que ten o Concello de Allariz. Parte do Grupo Popular. Estamos de acordo absolutamente con chegar a este pacto, que é un acordo, como ben decía o Concelleiro, de Medio Ambiente a nivel europeo, que xa é un acordo da FEGAN e demais, e para a nosa banda non temos máis que decir que dar a benvenida ao mesmo. Pois sometemos entonces a votación, votos a favor. Aprobase por unanimidade de todos os concelleiros presentes. Punto número 5. Convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a implantación de historia social única electrónica nas entidades locais da Comunidade Autónoma de Galicia. Adhesión, si procede. Ben, en este punto, o que traemos a este pleno da corporación é un acordo existente entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, un acordo de colaboración, un convenio para a implantación da historia social única electrónica. Esta historia social única electrónica ven a ser un sistema integrado de intercambio de información entre o sistema social, o sistema sanitario, a administración local e a propia administración electrónica, que estaría disponible para todos os axentes implicados. É verdad que o feito de que este disponible para todos os axentes implicados, tanto no ámbito social como no ámbito sanitario, implica unhas medidas e unhas cautelas que ten que levar a cabo tanto a administración autonómica como a administración local, no que teñen que ver coa protección de datos e coa protección dunha información extremadamente sensible na inmensa maioría dos casos, e que, por lo tanto, que vai a implicar as autorizacións, tal e como se reflexan no propio acordo, as autorizacións pertinentes para facelo, a designación das persoas tamén que por parte do Concello terían acceso a estes datos. É evidente que por parte do Concello van a ser exclusivamente as dúas traballadoras sociales do Concello, e que implicarían que estarían a disposición dos nosos servicios sociais os datos relevantes para a historia social e para o traballo que se realiza con estes usuarios. Non teríamos acceso á totalidade da información, ninguén dos agentes implicados, a totalidade da información, sino aos datos relevantes desto. Por tanto, isto non implica que vayamos a ter acceso a historiales médicos completos, sino a aquelas cuestións que poden ser relevantes para o traballo que en de servicios sociais se pode levar a cabo. Isto implica, por parte do Concello, un traballo de formación con o noso propio persoal, que xa está
coa plataforma COSIUX xa familiarizada e que xa en diferentes xestións xa se traballa con ela, pero non implica ninguna inversión en software, ningún tratamento informático, nin equipamento informático novo. Por lo tanto, se trata únicamente de aproveitar xa os medios electrónicos que temos agora para axilizar, coordinar toda a información para ter en tempo real esa historia social que nos permita intervir en tempo e en forma dunha forma máis adecuada cos usuarios de servicios sociais. Por lo tanto, nos vamos a dar o noso voto favorable a adherirnos a este convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a FEGAM para a implantación en Allariz do sistema de historia social única electrónica. Por parte do Grupo Popular? Estamos agilizando este pleno básicamente de trámites que son evidentes. Sometemos a votación entonces a adhesión a este convenio de colaboración. Votos a favor? Apróbase por unanimidade a adhesión do Concello de Allariz a este convenio de colaboración. O seguinte punto no orden do día, unha moción presentada polo Partido Popular sobre a supresión de barreiras arquitectónicas no noso Concello. Ten a palabra ao Grupo Popular. A Lei 10, en 2014, 3 de decembro, de accesibilidade, establece na sección primeira de edificios de uso público do capítulo 2, disposición sobre accesibilidade en edificación, que os accesos a todo edificio de uso público deberán garantir a accesibilidade ao seu interior mediante itinerarios accesibles facilmente localizables que o comuniquen coa vía pública. A Lei 10 de 2014 fundamentase, entre outros, nos principios de accesibilidade universal, deseño para todas as persoas, inclusión social e igualdade de oportunidades. Conforme establece a disposición adicional primeira da Lei, as administracións públicas de Galicia, no ámbito das súas competencias, elaborarán os plans de adaptación e supresión de barreiras previstos na Lei, respetando os prazos establecidos na legislación estatal. Esa mesma disposición adicional primeira tamén establece que as administracións públicas de Galicia establecerán anualmente fondos para investimentos destinados ao cumprimento das condicións básicas de accesibilidade e non discriminación. No referente á comunicación horizontal, os espazos do Concello que albergan os diferentes usos dos servizos terán características tales que lles permitan a súa autorización independente ás persoas con discapacidade e estarán comunicados por itinerarios accesibles e comprensibles. Existirá, polo menos, un itinerario accesible a nivel que comunique entre sí todo punto accesible situado na mesma cota, o acceso á saída de planta e o núcleo de comunicación vertical accesible. No referente á comunicación vertical, entre os espazos accesibles situados en cotas distintas do edificio do Concello, existirá, polo menos, un itinerario accesible entre os diferentes niveis que contará como mínimo cun medio accesible alternativo ás escaleiras. Como edificio de uso público de máis dunha planta, o edificio do Concello de Allariz contará polo menos cun ascensor ou cunha rampa accesible. O edificio do Concello deberá dispoñer de escenarios accesibles nas zonas de uso público e, ademais, no salón de plenos no que estamos en este momento, dispoñeránse asentos convertibles ao carón de itinerario accesible e espazos reservados para persoas usuarias de cadeiras de rodas. É evidente que o edificio do Concello de Allariz non cumpre ningunha das condicións establecidas pola Lei 10/2014 de accesibilidade para os edificios de uso público. Ningunha. A citada lei entrou en vigor o 17 de marzo de 2015 e desde entonces o Grupo de Goberno de BNG non tomou ningunha medida para suprimir as barreiras arquitectónicas do edificio do Concello. A Administración, neste caso o Concello, debe ser a primeira en cumprir a lei, mais se o incumprimento da mesma dá lugar a unha discriminación das persoas con minusvalía física. O Concello, polo tanto, ten a obrigación legal e moral de suprimir as barreiras arquitectónicas do edificio que é de todos e debe ser accesible para todos. A estas alturas do século XXI non é de recibo que polo equipo do Goberno do BNG non se teña dado ningún paso para facer accesible o edificio Concello a todos os cidadáns sen discriminacións. 4.
Conforme a disposición transitoria cuarta da Lei 10/2014, segue vixente ante a entrada en vigor do desenvolvemento normativo recollida en ela o Decreto 35/2000 do 28 de xaneiro, polo que se aproba o Regulamento de Desenvolvemento e Execución da Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia, que foi modificado polo Decreto 74/2013 do 18 de abril para a súa adaptación á Directiva 95/16/CE do Parlamento Europeo e do Consello do 29 de xunio. 5. O Real Decreto Legislativo 1/2013 de 29 de noviembre, por que se aprueba el texto refundido na Lei General de Derechos das Persoas con Discapacidade e de súa inclusión social, establece no artigo 34 que as administracións públicas habilitarán os seus orzamentos as consignacións necesarias para a financiación das adaptacións dos inmuebles que delas dependan. En o artigo 69 establece que as administracións públicas, no ámbito das súas competencias, promoverán o establecemento de medidas para evitar calquera forma de discriminación por motivo ou razón de discapacidade. Por outro lado, o Real Decreto Legislativo 1/2013 establece como prazo máximo para o cumprimento das condicións básicas de accesibilidade e non discriminación para os bens de titularidade pública existentes en 2010, como é o caso do edificio do Concello de Allariz, o 4 de decembro de 2015. Pasaron máis de 3 anos da data límite para a implantación de medidas para a supresión de barreiras arquitectónicas no edificio do Concello e seguimos igual que fai 3 anos e tamén que fai 30 anos. Por todo o exposto anteriormente, o Grupo Municipal do PPDG de Allariz formula a seguinte proposta de acordo. 1. Que polo Concello de Allariz se tomen urxentemente as medidas necesarias para dar cumprimento no edificio do Concello a normativa sobre accesibilidade en edificios de uso público establecida na Lei 10/2014 de 3 de decembro de accesibilidade en o Decreto 35/2000 do 28 de xaneiro, polo que se aproba o Regulamento de Desenvolvemento e Execución da Lei de Accesibilidade e Supresión de Barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia, modificado polo Decreto 74/2013 do 18 de abril para a súa adaptación á Directiva 95/16/CE do Parlamento Europeo e do Consello do 29 de xuño sobre a aproximación das legislacións dos Estados membros relativas ás ascensores. E 2. Que se habiliten os fondos necesarios para a elaboración dos plans e para a execución das obras de adaptación e supresión de barreiras arquitectónicas no edificio do Concello na comunicación vertical e horizontal, a dotación de accesos e aseos accesibles nas zonas de uso público e a habilitación do salón de plenos para persoas con minusvalía física. Pois pode estar seguro o Grupo Popular que estaríamos encantados de aprobar nos términos que está expresada a moción. Sin embargo, nos vamos a por unha transacción e explico antes por qué. Nos temos un estudio realizado xa de un tempo, un estudio técnico para a supresión de barreiras arquitectónicas no Concello. E aparte das dificultades técnicas que son solventables, que dicir, efectivamente con unha alteración tamén da propia estructura, pero que sempre acaban sendo técnicamente solventables, o coste era elevado. Este estudio xa ten un tempo, por tanto, que habría que revisar, que agora hai unha tecnoloxía tamén que permitiría, en todo caso, intentar buscar outras fórmulas técnicas para poder facelo, pero en todo caso sí que temos dificultades económicas para poder en un exercicio que xa están aprobadas as actuacións e, por tanto, que está en curso para incorporar esta medida nos términos tal e como se plantexa, que a forma urxente e que a premura de realización desas actuacións tal e como se presenta. Nos propomos unha transacción aquí para facelo e se consideran oportuno aceptar ou non, que cambiaría a parte resolutiva, a parte que se acaba de expresar ahora de proposta de acordo, por algo similar ao que vou a comentar, se podemos mirar. Revisar o estudio técnico, que xa se realizaba parte da 11, revisar o estudio técnico para a supresión de barreiras arquitectónicas, así como incorporar en diferentes exercicios partidas para a eliminación progresiva destas barreiras,
habilitando neste exercicio a primeira planta. Non sei que queremos, que non podemos comprometernos ahora mismo a unha inversión como a que se nos pode estar plantexando ahora en un exercicio que xa temos aprobado e que está en curso. Se é así, si podemos chegar a un acordo de transacción, aprobaríamos a moción, nos votaríamos a favor desta moción, senón, bueno, pues adiantaríamos tamén que o noso voto sería abstención. Co ánimo constructivo que está planteado, temos unha cuestión de prioridade que é o tema da minusvalía física das persoas. E iso, a verdade, é que tiña que estar contemplado fai moito tempo e fai moitos anos. Non é que só haxa unhas disposicións normativas de ahora, senón que hai outras disposicións normativas que arrancan desde o 89, incluso antes. E hai unha lei de accesibilidade galega do ano 1997 que xa obligaba a tomar unha serie de medidas, a facer obras que tiña un plazo para facer as obras que remataban en 2007. De todas formas, como o que queremos é que se faga, estamos dispostos a tratar de chegar a un acordo. Entón, unha das condicións que pon a lei é que se fagan os plans necesarios para levarlo a cabo. Vamos a olvidarnos por un momento dese estudio que xa existe, se que existe, porque nós non coñecemos. Si queren... será que inclui máis edificios que estimais zonas que... Pero, bueno, o que si di a lei que se estudien os plans necesarios para levarlo a cabo, remitimos ao que di a lei. Se hai un estudio, podes aproveitar o que se estime oportuno, pero seguramente habrá que adecuarlo totalmente, porque a normativa agora se é de 2013-2014, seguramente hai que adaptarlo totalmente, por consiguiente é mellor casi partir de cero e facer o estudio. En ese estudio creemos que debemos participar todos, é dicir, que nos ofrecemos a participar, como xa o temos feito en outras ocasións, en temas urbanísticos, en caso de un tema edificatorio, e que se habiliten as partidas necesarias para telo resolto con un máximo de 3 anos, que creo que é perfectamente viable. Entón, con eso, por menos, non se está cumprindo a lei tal como estaba previsto, pero creemos que damos solución a un tema pero que, de verdad, é imperioso. Aquí falamos únicamente da minusvalía física, das barreiras arquitectónicas, porque a lei agora fala de máis cortapisas, o que pasa é que as demais son solucionables máis facilmente. Pero a primeira de todas son as barreiras arquitectónicas que creemos que se debe solucionar. Entón, si nos ponemos un plazo máximo de 3 anos para cumprir a legislación que hai agora, que é basicamente autonómica, porque a legislación estatal o único que establece é o plazo máximo que xa está incumprido, o que temos é que cumprir a normativa autonómica. Si, mentras tanto, surde un regulamento novo, porque este ven do ano 2000, en que está modificado en 2013, pues teremos que adaptar ao novo regulamento. Pero non vai haber uns cambios sustanciales seguramente, porque xa está moi detallado, e xa está moi detallada a propia lei. Entón, pensamos que en esas condicións que poderíamos chegar a un acordo, porque o que nos interesa é resolver o tema de accesibilidade. Ben, con ese mismo ánimo constructivo. Un apunte solamente, e despois, bueno, que podría ser entonces a redacción. Nós somos conscientes desta situación e é verdad que, a pesar de todo, a realidade é que efectivamente non está executado, hai as súas razóns, pero efectivamente non está executado. O que sí que é verdad que o que sí que temos garantizado é que non exista ninguna persona que, por a discapacidade que teña, non poda acceder ás instalacións locais ou non poda recibir os servicios aquí. De feito, eu mesma teño tido reunións na planta baixa, que nas oficinas da policía, con persoas que teñen dificultade para subir as escaleras ou non, e todo o personal do Concello se desplaza tamén abaixo para cualquier trámite, desde unha persona que vaya a empadronarse, que, por tanto, teña dificultade, nós nos desplazamos
a planta de abaixo e damos os servicios na planta de abaixo como parece normal e de recibo que podamos facer, incluso se habilita como salón para determinados eventos, bodas e demais para algunhas persoas cando se nos avisa que van a vir invitados ou xente que ten discapacidade para algún acto, evento, para algunhas cousas e se cambia este salón por salón do Fogar dos Maiores e xa o temos feito tamén en máis dunha ocasión cando se nos comunica. Entón, bueno, sí que procuramos dar unha solución e por suposto que ninguén se quede sin o servicio, pero coincidimos pues que debemos seguir avanzando na necesidade de adaptar todos os edificios. Por tanto, eu entendo que o que se nos propón é realizar un estudio técnico e implantar en 3 anos as solucións técnicas necesarias para cumprir a legislación vixente. Sí, pero que as obras rematadas, vamos. Sí, para implantar en 3 anos as solucións, claro, sí. Entendemos entonces que sería ese o acordo de transacción ao que chegaríamos. Bueno, pues con ese acordo entonces, votos a favor? Pues apróbase por unanimidade a moción presentada por o Grupo Popular e transaccionada de acordo con todos os concellos. Sétimo punto na orden do día, rogos e preguntas. Non hai preguntas de rogos presentados por escrito, non sei se hai algún verbal. Pola premura e además polo erro que tivemos de non haber recibido a convocatoria da comisión e a premura deste pleno extraordinario, pero bueno, que non implica o non haber podido eso, pero non podemos registraros por escrito porque por razones personales de traballo non nos deu tempo, formulámoslos en buche. Os seguintes rogos. Hai tempo que moitos usuarios das instalacións das piscinas municipais nos veñen achegando queixas das deficiencias nas instalacións por falta de mantenimento nas mesmas. Acheganos fotografías dos vestiarios con portas das taquillas rotas e sen fechaduras, colgadores arrancados, colgadores oxidados co perigo e co risco que iso supón. Temos as fotografías. Humedades por todo o recinto, aparellos do gimnasio en mal estado, por o que rogamos de que dende os servicios municipais se poña en marcha unha reforma de todas esas deficiencias para dar o servicio en óptimas condicións higiénicas e de seguridade. Bueno, tomamos nota do rogo, ainda que, por suposto, bueno, eu creo que pode haber alguna cuestión puntual en algún momento, pero, bueno, ali hai material para que, efectivamente, cando se rompe unha porta ou unha taquilla, poder sustituíla prácticamente no momento, que, efectivamente, se rompe en ese momento se pode sacar unha foto. Pero, bueno, prácticamente no momento, e non temos constancia de, bueno, de que exista unha deixadez. Eso, que, bueno, tomamos nota e estaremos vixiantes para verlo. Lle pasaremos tamén as fotografías na medida que podamos, porque, bueno, cando, por exemplo, o tema das portas non é son varias que se ven sin a fechadura, está o burato, quero decir que non pudo ser un feito puntual nun momento, e ademais temos a fotografía en secuencia de distintos días. Despois la pasamos, despois la pasamos porque tampouco é facer simplemente tomar nota desas deficiencias que nos chegan e creemos que a nosa labor é polo coñecemento do pleno para que se tome as medidas. Noutro tema, tamén presentamos o seguinte rogo, que nos últimos anos vemos como as ruínas do muiño que están ao carón da Cea Rica, que neste caso non teño claro se é propiedade do municipal ou é privada, pero igualmente, sea a propiedade de quen sea, está en un claro caso de abandono por parte do Concello, sea propietario ou non, porque a maleza aí está crecendo dentro desas instalacións, está dando unha imaxe de deterioro terrible nunha zona tamén moi importante para nós e para a visibilidade do noso contorno do noso río, e ademais non é exemplarizante respecto ao que é a conservación das propiedades que tamén se exixen e se debe exixir a todos os propietarios de limpieza e de seguridade. Por lo que damos parte deste rogo ao Concello para que as brigadas, na medida que poidan, fagan limpeza ou fagan facer limpeza, se non for o caso, pero que se arranxe, se acondicione toda esa zona de acordo coa normativa e ademais co entorno no que está enclavado, que non parece de recibo tampouco ver algo así. Bueno, pues tomamos nota do rogo. Habitualmente o que son ao arredor dese muiño fai no propio Concello. Xa temos tapiado tamén as portas do muiño para que non se poda acceder a eles, e é verdade que non temos tapiado, e da mesma forma que tapiamos, pues tamén se teñen roto outra vez as portas para poder entrar.
outra vez, pero bueno, volveremos, xa non é a primeira vez que as tapiamos, volveremos a facelo. No que ten que ver ca limpieza, bueno, pues moitas veces facémonos nós, pero tamén é verdad que, bueno, por parte da Confederación Hidrográfica tamén se nos ten dito, que iso é competencia deles, e que, por lo tanto, bueno, pues que coas limpiezas temos sempre esa dificultade coa Confederación Hidrográfica de que, bueno, eles non o executan, pero que tampouco temos a posibilidade de executarlo non só por a nosa conta, moitas veces sin o permiso deles, non? Pero, bueno, estaremos vigilantes e volvemos a tapiar outra vez o acceso para que non se poda entrar. E agora presentamos as seguintes preguntas. Vimos que se publicaba que a través do programa RE se estaban repartindo, se van a repartir 5.000 litros de compost xerado nas islas dos composteiros comunitarios. Queríamos saber cal é o modo de reparto, como se comunica aos veciños a posibilidade de solicitalo e en onde se recolle, cuáles son os criterios que se utilizan dende o Concello ou dende a Consellería de Medio Ambiente para adxudicar ese compost con quen hai que pose contacto e demais. Bueno, o sistema vai a ser extremadamente sinxelo porque na propia illa de compostaxe se vai a colocar aí, se vai a depositar aí, bueno, en algúns xa está depositado, e aí para que todas as persoas que quieran achegarse hasta ali vayan, o recolle, igual que van e deixan co seu cubo tamén a materia orgánica ali, tamén poden ir co seu cubo e recoller o compost aí. O sea, que se vai a notificar ali mismo un escape para poderlo sacar. Estamos pensando tamén, hai un contenedor xa hecho, estamos pensando na posibilidade tamén de facer un reparto tamén no mercado da reserva da biosfera, os sábados pola mañá, pero ahora mismo o que sí que xa está, vamos, feito e distribuído así é nas propias illas de composteiros, pues cualquier persona pode ir ali e collelo nas propias illas. En relación con a edificación, si ten o lugar de Cardana Chama, en o penúltimo pleno fixemos unha serie de preguntas que ainda non se nos contestaron. No último pleno volvemos a preguntar, en ese caso, cual era a situación do expediente, en que situación se ordenara a paralización das obras e se abrira expediente. Díxosenos que había un informe técnico que se pasaba ao secretario para que fixera o seu propio informe. Seguimos en ter coñecemento, falouse de reunir os portavozes dos grupos, pero seguimos a saber cual é a situación a que está todo este tema. Non sei se está facendo un tratado sobre a cuestión ou cual é a situación. O caso que se, xa por bromas, temos constancia que se sigue cas obras ali nesa obra. E iso xa é unha cousa seria. Se se ten que ordenar a paralización das obras, que se ordene xa. Que se faga un estudio, pero non é serio que isto sea así. É dicir, isto é un tratado de Roma. Sí, bueno, eu creo que efectivamente non estamos facendo ningún tratado, pero a realidade é que efectivamente se demora. Bueno, o secretario que estaba confirmando agora que esta semana estará ese informe feito, me estaba dicindo, e en realidad, bueno, a semana pasada iba a facerse entrega xa tamén dese informe, pero bueno, unha complicación con outros asuntos que ao final relegaron isto unha vez máis, ese informe unha vez máis por outras cousas que tiñan unha urxencia, non? Pero, bueno, sí que hai compromiso de que a semana que ven iso este feito e que se traslade. Pero por o Concello deben tomarse as medidas oportunas para evitar males maiores. Claro. Bueno, por non adiantar, pero que no informe técnico non se establece que vai haber facer ninguna medida, ninguna paralización de ninguna obra, non? Por tanto, bueno, queda despois a parte esa xurídica e a contestación a cada unha das cuestións que se plantexaban por parte dos veciños que presentaron o escrito. Eu mesma tuve unha reunión ali cos veciños, cas veciñas ali de Cardana Chama, e queda pendiente esa parte, non? E aí tamén é verdad que hai entre os veciños discrepancias importantes con respecto ao posicionamento que teñen con esa construcción, non? Que non hai unanimidade tampouco ali con respecto a esa construcción, pero unha cousa é eso, e outra cousa é a cuestión urbanística e xurídica legal que existe no expediente, non? Que efectivamente, bueno, hai un compromiso e que esta semana se fará ese informe. Bueno, pois se non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.